Cedolle a palabra a Mari Nieves de Paula, viúva de Manuel Taboada. Muchas gracias. Hola, boa tarde. Son coñecedora da ledicia que supuxo para Diego Lourenzo, tenente de alcalde, para toda a institución que forma parte, da que forma parte, a doazón dos libros de Manuel Taboada Cid, polo sentimento e polo orgullo de vincular a Biblioteca de Verín coa familia Taboada, tan querida para o pobo de Verín. Moitas grazas. Asemade, o meu agradecemento, señor alcalde Gerardo Seoane Fidalgo, a señora concelleira de Cultura, Emilia Somoza, moitas benzóns a todos. É moi emocionante para min estar aquí hoxe no momento da apertura da sala de estudos locais da Biblioteca de Verín, porque os libros de Manuel Taboada Cid entren a formar parte da dita biblioteca. Estes libros, como os de calquera outra biblioteca, gardan moitas historias, unhas escritas en papel e moitas outras que non quedaron escritas, pero tan vivas como as primeiras. Ambas as dúas son parte dunha vida de estudo e nunca se poderán esquecer. Pero o que queda é o que está escrito, e hoxe é realmente un risco apostar polos libros en papel frente ás novas tecnoloxías que ofrecen unha maneira doada e de rápido acceso á información a través dos libros dixitais. Non obstante, como di o fundador de Facebook, el maior riesgo é non asumir ningún riesgo. Por iso, merecen os meus parabéns todos os que se encargaron de asumir este risco. E certamente asumir este desafío e moitos outros precedentes levou o recoñecemento nacional e europeo desta Biblioteca Municipal de Verín coa concesión de distincións moi significativas como a da Real Academia Española en 2015, a do Patrocinio do Parlamento Europeo en 2016 e a do Premio María Moliner en 2017. Sen dúbida, a isto contribuíu o entusiasmo do responsable desta biblioteca, Vicente Rodríguez Justo, polo seu compromiso coa cultura e polo fomento da lectura entre a xente máis nova. El conseguiu facer unha biblioteca que, ademais de albergar as obras de Manuel Taboada Cid, acolle as do seu pai, Xesús Taboada Chivite, e moitos outros libros que, de seguro, serán de grande utilidade para as novas xeracións que terán en conta estes materiais para a súa formación e as súas futuras investigacións. E, persoalmente, non podo esquecer aquí a José Antonio Cariz e a Eduardo Castro, porque sen a súa colaboración, tanto moral como material, tería sido difícil chegar ata este momento. Non dubido que Manolo estará moi satisfeito de que os seus libros e estudos estexan en Verín, e ademais xuntos do seu pai, e esta satisfacción sentímola todos, sentímola tamén todos os que estivemos ao seu carón e compartimos a súa vida. Moitas gracias a todos e moi boa noite. Pois ben, como decía ao comezo, agora imos plasmar de xeito público e por escrito a doazón de dona María Nieves de Paula, viúva de don Manuel Taboada Cid, esta acta de doazón con valor contractual que vou ler públicamente reza o seguinte: en Verín, a 16 de novembro de 2017, dona María Nieves de Paula Pombar fai entrega en concepto de doazón pura, simple e irrevogable á Biblioteca Pública do Concello de Verín na data de hoxe, sin ningún tipo de contraprestación, máis alá das propias obrigas que seguidamente se compromete á Biblioteca Pública.
O obxecto da doazón é que o material doado sexa destinado á Biblioteca Pública Municipal do Concello de Verín única e exclusivamente, podendo ser obxecto de retirada da mesma e causa de incumprimento grave desta acta para a súa contribución á investigación e o progreso científico e cultural en consecuencia cos fins da Biblioteca Pública. Que no marco dos fins culturais e de investigación e, polo tanto, de divulgación e difusión que son propios da Biblioteca Pública, esta doazón inclúe expresamente a cesión en exclusiva e indefinida dos dereitos de uso e reproducción, incluindo a utilización fragmentaria da mesma para calquera modalidade de explotación, comunicación pública e distribución, así como soporte, formato e medios, incluídos audiovisuais, informáticos, multimedia, telemáticos, etc. A Biblioteca Pública Municipal do Concello de Verín comprométese ás seguintes obrigas: 1. Registrar, clasificar e catalogar a documentación cedida. 2. Instalala no lugar que se considere idóneo, dispón dos medios oportunos para a súa conservación e o seu mantemento. 3. Poñer o material a disposición dos investigadores e do público en xeral, do xeito que a dirección da Biblioteca Pública considere máis oportuno. Diego Lourenzo Moura, como tenente alcalde do Concello de Verín, estando no día de hoxe designado como alcalde en funcións, en nome da Biblioteca Pública Municipal do Concello de Verín, agradece e acepta a doazón, que completa e amplía os fondos da institución. En proba de conformidade, as partes intervintes asinan o presente documento en duplicado exemplar no lugar e data que figuran no encabezamento. Damos por finalizado o acto despois da firma da acta de doazón. Moitas gracias.